Bueno, pues eu creo que estamos vivindo casi como o resto do partido, non? Con expectación, co desexo de que sexamos o suficientemente maduros como Partido Socialista para facer un bo congreso, para que as cousas saian ben e para ser capaces de ofrecerle á cidadanía galega, e neste caso á mocidade galega, un proxecto alternativo ao do Partido Popular, de futuro e no que crean finalmente os cidadáns de Galicia. Entón, eu creo que sobre todo a expectativa é unha etapa de transición que sempre é complicado de vivir e que bueno, é diferente a outras que temos vivido anteriormente e bueno, con todo o ánimo e con toda a ilusión do mundo posta en que isto finalmente saia ben e sexamos capaces de demostrarle aos galegos e as galegas que somos un partido forte, un partido unido e un partido con alternativas e con solucións reais para a cidadanía galega. Bueno, participan 17 delegados e delegadas de Xuventudes Socialistas de Galicia. Somos unha das delegacións máis grandes que acuden ao Congreso do Partido Socialistas de Galicia. Se elixen en función do número de militantes que ten a organización xuvenil e nun Comité Nacional das Xuventudes Socialistas de Galicia, bueno, que celebramos o pasado fin de semana cunha lista única que representa, bueno, pois o conxunto da organización xuvenil. Bueno, eu creo que sobre todo o de conectar coa xente moza e o de trasladar as demandas dun sector concreto como é o sector da mocidade ao conxunto do Partido Socialista. Non porque no Partido Socialista non militen mozos e mozas, que si o fan eu mesma milito no Partido Socialista, ademais de nas Xuventudes Socialistas, sino porque nós bueno, estamos moi enfocados cara a un determinado sector, somos moito máis conscientes das súas necesidades que o partido, porque el ten unha visión, o partido ten unha visión máis global do que pode significar bueno, pues toda a cidadanía galega e nos dirigimos máis a un sector concreto, non? Eu creo que sobre todo os Xuventudes Socialistas ten que ser útil a mocidade galega, ten que ser capaz de trasladar as demandas que esta ten o conxunto do partido e o conxunto das institucións, tanto como cando gobernamos como cando non gobernamos. Eu creo que iso ten que ser finalmente o objetivo fundamental das Xuventudes Socialistas. Calquera organización política ten que ser eso, non? Ten que ser un reflexo da sociedade que representa, e neste caso Xuventudes Socialistas o que ten que ser é un reflexo pois da sociedade moza galega. Primeiro, eu creo decir que o manifesto era aberto e, polo tanto, o que pretendíamos era que aquelas persoas militantes do partido que coincidisen na visión que se daba no manifesto sobre o que tiña que ser o partido, que era fundamentalmente abrir un período de debate no seno do Partido Socialista, un pouco polo que comentamos antes, porque estamos nunha etapa de transición, porque creemos que temos que ser conscientes dos erros que se cometeron bueno, pues durante todo este tempo e que nos levaron a que os cidadáns nos quitasen a súa confianza, e basicamente o que se pretendía era eso. Lóxicamente sempre hai persoas que poden querer malinterpretar o manifesto, ben polo que di o propio manifesto, que dende o noso punto de vista non é interpretable en ningún sentido, porque di o que di, que queremos un debate de ideas, e logo, polas persoas que se sumaron, que en calquera caso todo mundo é libre de sumarse a ese manifesto, porque para iso é, non? Para xerar un debate dentro do Partido Socialista, e creo que ademais bueno, pois algo se conseguiu facendo ese manifesto, porque sí que se conseguiu que se empezase a falar de ideas que para nós é o máis importante. Para nós, ao final, o importante non é as persoas, ou non é tanto as persoas que están aí, sino que teñamos todos xuntos unha visión clara do que temos que facer. E creemos que iso só se pode facer debatindo no seno do Partido Socialista. Creo que somos un partido democrático, temos 130 anos de historia, ninguén nos roubou nunca a voz nin a palabra fora do partido, e eu creo que dentro do partido debemos mantener sempre as nosas posicións e os nosos debates para ser capaces todos logo de chegar a acordos que lle presentemos á sociedade galega. Nese sentido, eu creo que debemos ser un partido parecido á sociedade galega, non? E na sociedade galega sempre hai elementos de discusión para seguir crecendo como país. Eu creo que para seguir crecendo como partido temos que ser capaces de cada un dentro dos seus propios posicionamentos defendelos e chegar a un acordo común, que é o que pretende o manifesto sumando ideas. Penso que non podía ser de outra maneira, non? Ao final, Emilio Pérez Touriño era o máximo responsable do Partido Socialista en Galicia, foi o presidente da Xunta durante estes 4 anos. Creo que a responsabilidade de ter perdido as eleccións non é única e exclusivamente de Emilio Pérez Touriño, pero penso que sí que ten unha parte de responsabilidade e que, como tal,
tiña que asumila no momento en que asumiu e, polo tanto, a mí me parece positivo que eso se teña producido así. En calquera caso, que creo que non podemos obviar é a responsabilidade que temos os demais, o conxunto do partido, os que estuveron bueno, pues, tendo responsabilidades de goberno con Emilio Pérez Touriño e os que compartimos con el tamén un determinado período na Comisión Executiva Nacional Galega do Partido. E, polo tanto, se abre un novo período no que temos que mudar moitas das cousas que estivemos facendo mal durante este tempo e que nos levaron, bueno, pues un pouco o que decía antes, non? A que os galegos nos quitasen a súa confianza. É certo que mantivemos o mesmo número de deputados, pero tamén é certo, primeiro, que perdemos moitos votos. Segundo, que non foi suficiente o número de deputados, manter o mesmo número de deputados para manter o goberno da Xunta de Galicia. E terceiro, que creo que os resultados non son comparables aos de 4 anos, porque mantivemos os mesmos resultados despois de gobernar 4 anos en Galicia e, ademais, tendo unha presencia importante en moitas outras institucións do país. Entón, eu creo que non se pode facer a mesma lectura dos resultados que se fixo hai 4 anos, porque nunha situación nunha coxuntura política moitísimo mellor, máis salada económica, que efectivamente, bueno, pois era moi difícil, bueno, os resultados son os mesmos e a nos eso non nos parece positivo. A ver, eu creo que fundamentalmente non é unha cuestión de nomes ou non é unha cuestión de persoas, sino que é unha cuestión de xerar ilusión, non? Eu creo que aquel ou aquela que decida presentar a súa candidatura a secretario ou secretaria xeral do Partido Socialista de Galicia ten que ter, primeiro, enganche no partido, ten que ser alguén que xenere ilusión no conxunto do partido, en todo o sector, quer dizer, tanto na xente moza como na xente que leva máis tempo, que escoite o partido, que eu creo que é unha das cousas que nos faltou durante todo este tempo, escoitar máis a militancia do noso partido, e nese sentido creo que podería ser moita da xente que milita no noso partido, mesmo xente que a día de hoxe non ten unha relevancia pública, o mellor, que podería representarnos perfectamente. Creo que non é estrictamente unha cuestión de nomes, sino de que se den unha serie de, bueno, pues de características e, sobre todo, de que se xa capaz de xenerar ilusión non só no conxunto do partido, que é importante, e se é capaz de xerala no conxunto do partido, será capaz de xerala bueno, pues no conxunto da sociedade galega. Bueno, pues o valoro personalmente moi positivamente, porque creo que foi dende o tempo que levo en política, que xa fai moito, dende que teño 16 anos, a mellor etapa da miña vida política. Creo que a organización juvenil é bueno, pues unha organización pola que deberían de pasar todos aqueles que chegan ao partido, porque é unha experiencia de vida e política moi importante. Creo que se fixeron moitísimas cousas durante todo este tempo. A organización medrou moito, tanto en número de militantes como en número de agrupacións locais, hoxe temos presencia en moitísimos máis sitios de Galicia, o cal é importante non só por nós, sino porque os mozos e mozas deses territorios teñen unha voz e unha persoa que dirixirse para trasladar as súas reivindicacións. En calquera caso, non son conformista, creo que faltan moitísimas cousas por facer, creo que temos que acabar de consolidar a organización xuvenil como un referente dentro das organizacións xuvenís políticas galegas, o que a xente moza se dirixa, e logo creo que internamente se fixo un papel moi importante no ámbito da formación. Levamos moitísimo tempo dentro das Xuventudes Socialistas de Galicia facendo escolas de formación para a nosa militancia. Creo que nese ámbito temos avanzado moito e creo que é unha liña, e iso o suxiro para os que veñan, que debe de continuar no futuro, porque iso nos cohesiona como organización, nos fais máis fortes e iso nos levará a ser de máis útiles á mocidade galega. Bueno, pues eu creo que se presenta como un congreso ilusionante, non? A Xuventudes Socialistas de Galicia, os seus militantes están ilusionados, aínda que, lóxicamente, creo que como un pouco o conxunto do partido, decepcionados como organización co que ten pasado, bueno, pues, nos últimos tempos, pero ilusionados, con ganas de traballar e de volver a gañar o presente e o futuro de Galicia. Polo tanto, é un congreso bueno, pues, con moitísima ilusión, que vai asentar as bases do que ten que ser a organización no futuro. Eu creo que con moitísima xente preparada para asumir a dirección das Xuventudes Socialistas de Galicia, bueno, pues, nunhas condicións moi positivas polas súas características políticas e persoais, e eu creo que bueno, vai a ser o Congreso que vai a facer despegar definitivamente as Xuventudes Socialistas de Galicia como organización política de referencia.
que estas etapas siempre se finalizan con pena, ¿no? No solo porque al final esto significa que vas cumpliendo años, y eso también por una parte una alegría, pero por otra parte nos vamos haciendo mayores, y segundo porque bueno, significa dejar de compartir o teu tempo diario con una serie de compañeros y compañeras, tanto en la Xuventud Socialistas de Galicia como en el Consejo de la Xuventud de Galicia, que fueron muy importantes para ti durante todo este tiempo y con los que al final acabas compartiendo no solo o trabajo, sino bueno, pues una amizade y as tuas vivencias personales, ¿no? Entonces, bueno, en ese sentido, o levo bastante mal, sobre todo eso a nivel personal, y además que eso significa dejar de estar en primera línea para pasar a hacer otro tipo de cosas, as que hasta un momento no estaba acostumbrada, pasar de un ritmo de vida, bueno, pues no sé si decir trepidante, pero sí, bueno, de estar todo el día haciendo cosas continuamente a un ritmo de vida más relajado, y bueno, no sé exactamente cómo voy a vivir, pero auguro que no vaya a ser fácil personalmente. Yo creo que los retos de futuro son trabajar, ¿no? No creo que tenga un perfil político mejor que cualquiera otra mujer que esté trabajando políticamente. Creo que cada una desenvolvemos o nuestro campo de actuación donde la vida nos fue colocando, y no tengo ninguna aspiración política más que la que tuve siempre, que fue la de colaborar como militante de este partido, bueno, pues a hacer cada día una organización socialista más fuerte en Galicia, a darle respuestas a ciudadanía galega, y eso desde los puestos de responsabilidad bueno, que los compañeros tuvieron a ben, y las compañeras tuvieron a ben darme durante todo este tiempo. Y en ese sentido estaré donde el partido bueno, pues considere que tengo que estar, y bueno, sobre todo como militante de base, que yo creo que es fundamentalmente o que fue siempre más allá de que en determinados momentos tenía ocupado determinadas responsabilidades. Eu espero que no demos ningún paso atrás en todo lo que se tenga avanzado en Galicia durante estos 4 años, en políticas sociales, en políticas medioambientales, en políticas de empleo, en que por fin se dejó de criminalizar a la mocidad como un colectivo totalmente negativizado. Eu espero, sinceramente, a pesar de que o Gobierno de Galicia va a estar ostentado por otra fuerza política, que se sea capaz de seguir situando a Galicia bueno, pues nos mellores lugares. Pasamos de ser una de las comunidades de España que estemos siempre a cola de todo, a ir a dianteira de moitas das comunidades do Estado español en moitísimas cousas. Eu espero que eso siga sendo así, e en calquera caso creo que dentro do Partido Socialista e dentro da Xuventud Socialista estaremos vixiantes para que eso sexa así, facendo propostas para mellorar a vida da mocidade galega, e vixiantes para que non se dé ningún só paso atrás de todas as políticas que se teñen feito de maneira moi positiva ata o de agora. Creo que se ten avanzado moitísimo dentro do ámbito da igualdade formal, e iso é moi importante porque se van dando pasos coa igualdade formal cara á igualdade real, pero dende logo aínda falta moitísimo. Me parece que se ten avanzado e que teñen sido moi importantes bueno, pues a Lei de Igualdade, a Lei de Traballo en Igualdade de Galicia, pero efectivamente que siga sendo noticia que unha muller sexa presidenta do Parlamento de Galicia dá mostra de que efectivamente nos queda, bueno, pues aínda moito. Eu mesma fui a primeira presidenta do Consello da Xuventude de Galicia. Entón, nese sentido, creo que todavía nos queda moitísimo por avanzar para que as mulleres empecen a ocupar determinados postos de responsabilidade e con naturalidade, e sin que eso teña que supoñer noticia de ningún tipo. Non só no ámbito político, que creo que neste caso, e favorecido polas leis que acabamos de comentar, bueno, pues está produciendo unha incorporación moi importante da muller a este ámbito, pero bueno, en outros ámbitos como o ámbito empresarial aínda nos queda moitísimo que loitar, non?